nos tiñamos un cuestionario dunhas 4.000 preguntas e recollemos esas 4.000 preguntas en moitas máis. No noso cuestionario buscábase todo tipo de palabras. Moitas partes do cuestionario estaban centradas na vida tradicional, porque buscábamos o léxico tradicional. Eu ignoraba prácticamente todo aquel léxico, pois é moito que me iba sorprendendo. Que rapaciñas novas de 10 ou 12 ou 14 anos dixesen espontaneamente formas como só, e non solo, formas como avó ou aboa, e non padriño ou madriña, como dicen en moitos sitios, ou castelinos tipo abuelo ou abuela. Nos recollemos moito material nun momento posiblemente ideal, porque daquela o idioma estaba nun plan máis ou menos salvaxe, dito con todos os respetos, porque a xente falaba e punto. Toda a información este ao redor dun millón de formas que se recolleron ao longo de 2 anos teñen como finalidade a elaboración do Atlas Lingüístico de Galicia, non? Si cantastes ou collestes, e non cantaxedes ou collechedes, foi pois porque as fotos que nos tiñamos do galego oral e con 90 e tantos % da xente decía así. A enorme bondade, enorme xenerosidade do conxunto da poboación naquel momento. Moita amabilidade, compartindo connosco o que tiñan. Eu recordo, por exemplo, en Vila Martín de Valdeorras, empezamos a enquisa ás 10 da mañá dun día e acabou durmindo ás 10 da mañá do día seguinte, sin levantarnos da mesa, comendo, bebendo e cubrindo a enquisa, non? E foi unha oportunidade de coñecer Galicia, de coñecer as súas xentes, de coñecer os seus problemas, pero na realidade, metro por metro, persoa por persoa. Neste sentido, eu creo que fomos uns verdadeiros privilexiados. Ben falado. Cando xogamos ao parchís, para saber cantas casas podemos avanzar, tirámolo. O dado, ves como sabes. Se a vostedes os escoitan falar, estas tres persoas que acaban de ver xuntas, en 5 minutos atinan de que parte de Galicia son. E saben, no? Porque nos anos 70 percorreron toda Galicia e en 167 puntos estratégicos fixeron 4.000 preguntas de lingua galega. As 700.000 información resultantes son as que nos permiten saber onde hai geada e onde hai xeseo, onde se diga tiño e onde se diga tin, onde se di poñer ou por. Isto é o que nos permite saber como é o galego actual e o que permite elaborar o galego normativo. O Atlas Lingüístico Galego é xa unha obra monumental á altura das mellores da filoloxía mundial. E a nos agrádanos moito que os coñezan os que non nos coñecían xa, porque eles son parte da cara oculta do ben falado. Abur.